A todas y a todos, veciños, amigos, autoridades, presidente da Diputación de Lugo, xa non me vou a parar en nomes que o fixo Miguel, non? E vamos a ver se damos ido rápidos para que os que estades ao sol non vos esqueza moito os meolos. Bueno, cando Miguel me chamou para ofrecerme ser pregoeiro da Festa da Cereixa, o primeiro que lle respostei foi que eu de cereixas non era un experto, pero ao mesmo tempo pensaba que as cereixas son a froita de tempada que máis me gusta e non deixo de recordar, non sen certa nostalgia, de cando era neno e mozo un dos obxectivos principais das noites de final de primavera como a estas, momento no que os rapaces nos xuntábamos en grupo para ir ás cereixas de algún veciño que as amparaba como se fosen un tesouro, o que daban de sí aquelas correrías. Unha mistura de prazer por abondar o fruto prohibido e o tamén o perigro real ou imaginario de que nos sorprendera o celoso propietario xa que escollíamos aquelas árboles que sabíamos que o dono tiña como ouro en paño. Era ir á prea. Unha costume dos mozos que xa quedou no olvido como outras tantas cousas dese tempo sin pantallas nin móviles, co xogo e ca conversa como único entretenemento e que ben se pasaba.